Moitas gracias ás tres. Vimos nunha mesa ao principio da mañá onde quixemos sentar as bases, non? E achegarnos a cales son estes presuizos, como funcionan, que está pasando na mente, bueno, das persoas mozas e non só, non? Na mente e na experiencia. E a idea desta segunda mesa é, vale, con todo isto, tamén que facemos, non? Que está pasando tamén noutras zonas do Estado e na propia Galiza, bueno, que nos poden resultar prácticas inspiradoras, experiencias das que poder tirar tamén, non? Entón, para iso acompáñannos Koldo, Rute e Paco. Koldo, vou nos presentar super brevemente, simplemente para que saibades quen tedes diante. Koldo é o presidente de Ikastola en Elkartea, que é a Federación de Ikastolas Vascas, é un organismo que coordena o traballo da rede de Ikastolas, que, como sabedes, son unhas escolas populares de inmersión lingüística. Rute é a representante galega, ven de Vigo, e grazas tamén, porque hoxe non librabas do traballo e entón está aquí facendo múltiples prácticas. Ela, ademais de toda a súa experiencia, é nai de dúas crianzas e isto é o que che leva a, vincularte a proxectos como a Semente e tamén a unha comunidade educativa dun centro, dunha escola de ensino infantil e primario, onde están a desenvolver na escola pública todo un proxecto educativo con outros valores en torno á lingua e en torno a outras dimensións da vida. E despois está Paco, que ven dende as Illas Baleares, aínda que é de Alicante, e que tamén convidamos para, compartir a experiencia do catalán, pero naqueles territorios onde, pode haber máis similitudes con noso, onde non hai un apoio institucional e unhas políticas públicas tan fortes como pode ser en Cataluña. Entón, pedimoslle que nos falase da experiencia en Baleares e especialmente na Comunidade Valenciana. E nada máis, moitas gracias por estar aquí e ireivos dando a vara, sinto, dende aquí cos tempos. Bale, nengo eta behin eskerrik asko gonbidatu benagatik, niretzat beti da oso pozgarria Galizira etortzea eta benetan posik, ezta? Bueno, voy a... ¿Dónde hay que...? Aquí, la flechita. Vale. Bueno, lo primero que voy a hacer es un poco situar qué es el movimiento de Ikastolas, porque igual siempre habéis oído cosas de las Ikastolas, a veces igual mezcladas con otros temas, y entonces, sí que quiero que sepáis a día de hoy qué es y de dónde venimos, ¿no? Y entonces, para ello, antes de entrar en las experiencias positivas que voy a presentar, o satisfactorias, como denomináis vosotros, tienen que ver con el grupo, no son de cada Ikastola, sino son las experiencias que el grupo ha impulsado. Somos un grupo que funcionamos muy en red y la verdad es que muchas de las experiencias, se aplican en el conjunto de las Ikastolas, ¿no? ¿Qué somos las Ikastolas? Fundamentalmente escuelas del siglo XX, la mayor parte de ellas se crearon en los años 60, la mayor parte de las Ikastolas ahora mismo están cumpliendo 50 años, se crearon por iniciativa popular. Yo sí que quiero destacar que las Ikastolas no se crearon a partir de un gran plan, de Eusko Ikaskuntza, la Sociedad de Estudios Vascos, no, fue poco a poco y en cada pueblo la gente dijo, necesitamos para pervivir como pueblo, necesitamos para recuperar el euskera y para recuperar la cultura vasca. Entonces yo quiero destacar eso, no hay un gran plan, sino que es en cada pueblo y de una forma, en la noche oscura del franquismo, pues ahí poco a poco se fue abriendo y muchas veces incluso como somos nosotros, pues un poco si en Guernica ya iban a por el proyecto, pues los de Bermeo que están al lado decían, hostia, si van a hacer en Guernica, nosotros también vamos a hacer. Y entonces ahí sí surgió y es una cosa curiosa, ¿no? Porque siempre digo, tiene que haber un plan para... No, esto no hubo un plan. Esto surgió del pueblo y el pueblo vio ante la necesidad de la pérdida del euskera y de la cultura vasca que necesitábamos una enseñanza, una alternativa a la enseñanza tradicional, que también quiero destacar. Desde el principio teníamos claro que teníamos que ser un movimiento alternativo. Los primeros centros mixtos en Euskal Herria son las Ikastolas. Hasta que no aparecen las Ikastolas no había centros mixtos. Un ejemplo muy sencillo. Y luego no nos sentimos solo un grupo de centros educativos, nos sentimos un movimiento social que ha construido un movimiento educativo propio. Quiere decir, nosotros no solo enseñamos, sino en todos los movimientos en favor del euskera estamos presentes. No estamos mirando a nuestro ombligo y normalmente en todas las iniciativas que tienen que ver con el proceso de normalización del euskera estamos presentes. Es nuestra vocación.
Bueno, los valores diferenciales, carácter social, bueno, somos cooperativas, no hay ánimo de lucro, como os podéis imaginar, la autogestión es clave, los padres participan de todo ello, yo mismo, que soy el presidente, el máximo representante de las Icastolas, no soy un docente, soy un aita de una Icastola, bueno, que luego pasó a ser de Vizcaya, referente en Vizcaya y luego en Euskal Herria. Soy abogado, quiere decir que mi relación con la educación es más de otro tipo, pero es que así es el movimiento de Icastolas, ¿no? Es solidario. A mí, aquí siempre que me gusta destacar, nosotros al año, con el dinero que ponen todas las Icastolas, que ponen todos los alumnos, generamos un fondo de solidaridad que bueno, tendrá más o menos 800.000 euros, con el cual las ayudamos fundamentalmente a las Icastolas más necesitadas, a las de Iparralde o a las de Ribera de Navarra para salir adelante. Y tenemos muy claro el elemento de solidaridad, funcionamos mucho como grupo. La resiliencia, para nosotros siempre ha sido mucho más importante la actitud que la aptitud. El movimiento de Icastolas nunca ha sido un movimiento de listos. Bueno, sí hay gente preparada, pero siempre ha sido un movimiento de gente que ha dicho, vamos adelante. Y eso yo quiero destacar que a veces es más importante la actitud que la aptitud. Hombre, hace falta un poco de aptitud para todo ello, ¿no? Pero la actitud es fundamental para nosotros, ¿no? Uy, Barcatu, que me he ido... Vale. Bueno, educación en euskera, currículum vasco es nuestra gran apuesta, el Euskal Curriculum, en ello llevamos ya más de 15 años, es un tema, bueno, de generar un currículum propio de Euskal Herria. Y los datos numéricos, pues bueno, ahí los veis, somos 110 Icastolas, cerca de 60.000 alumnos, 5.500 trabajadoras. La organización que nos asocia a todos es una cooperativa europea y diréis, oh, qué modernos estos, una cosa europea. No, tiene una clara explicación. Para juntarnos jurídicamente a las Icastolas de Gualde y Iparralde necesitábamos algo que superase el marco jurídico español y por eso somos una cooperativa europea. Lo que es la organización tiene 120 trabajadores y un presupuesto de 8 millones de euros. O sea, tenemos una dimensión importante en lo que es el grupo. ¿Por qué tenemos esa dimensión? Luego lo veréis. Vaya, joder, no doy una. Mandato, Es este, vale, joder. F5, sí, vale, si vale. perdes ahí. Y ahora amplíalo. Esto es 8. ¿Quieres seguir falando? Sí, bueno. Estoy un poco más a gusto de pie. Bueno, la recuperación y normalización del euskera, que es un poco lo que hoy, ¿no? En un principio, en los años 60, muy básico. Yo mismo soy alumno de una Icastola en los años 60. Y era, bueno, pues un elemento muy básico. O sea, teníamos que recuperar el euskera. ¿Y qué era lo que hacíamos fundamentalmente? Identificar el euskera con valores positivos. Se puede estudiar en euskera, porque para eso también había duda, algo que seguramente vosotros también habéis vivido. Y otro elemento importante, el euskera batúa, el euskera unificado. El euskera unificado acaba de cumplir 50 años. Y uno de los elementos básicos para que el euskera batúa fuese adelante, yo creo que fue también que las Icastolas hicieron una apuesta clara. O sea, necesitaba diferentes impulsos, no vamos a decir que sea el más importante, pero el impulso de las Icastolas en la apuesta por el euskera unificado fue claro. Y cómo no, la identidad nacional. Yo creo que es un elemento muy claro en el movimiento de Icastolas. Teníamos que recuperar nuestra identidad, estaba perdida en el franquismo. Y en esa recuperación las Icastolas tuvieron clara esa apuesta. El material educativo en euskera, luego ya, bueno, me ampliaré eso, era fundamental. Es decir, si queremos normalizar el euskera en la enseñanza, hace falta que el material educativo esté en euskera y aquí en gallego. Pero además hace falta que no sea una traducción de los materiales y de las grandes editoriales del Estado español. Hace falta que sea creado in situ, porque traducir, bueno, se puede traducir, pero claro, si la traducción, por ejemplo, en Euskal Herria la hacemos y ponemos el mapa de la comunidad autónoma, pues bueno, los críos acabarán pensando que Euskadi son 3 provincias y nosotros tenemos claro que son 7. Entonces, tío, un ejemplo muy fácil, ¿no? Y la resiliencia, aprender haciendo, necesidad era el gran motor. Y luego sí es verdad que, bueno, iré explicándolo. Al principio lo que nos dimos cuenta, y también ha hablado de ello, es que el éxito en euskera académico al principio era importante, pero nos íbamos dando cuenta que curiosamente no se transfería en igual medida al uso coloquial. Era una cosa muy curiosa. Estábamos generando en una época gente que sabía, bueno, pues de historia o de física y de química de una manera clara decirlo en euskera, y luego Maite Zaitut, pues le costaba decirlo. Maite Zaitut te quiero. Entonces, ahí teníamos que buscar nuevas estrategias porque es verdad, parece que, y esto lo he explicado muy bien, parece como que es una cosa mecánica, de, bueno, vamos a tener éxito con el euskera en la escuela y eso luego se transfiere y ya no hay más que hacer. Pero no, nos dimos cuenta de que no, hacen falta otras estrategias, no solo es imprescindible o importante ese tema, ¿no? Y entonces, bueno, pues en los 80 empezamos con programas dirigidos al uso coloquial, lo llamamos Euskeraz Bizi, un poco con la motivación, el tiempo libre, bueno, ideas como las que ha contado Pilar ahora mismo. O sea, ahí juntábamos muchas cosas de estas. Vaya, bueno, no me funciona. Vale, damos así. Sí.
Bueno, y ya llegamos al siglo XXI y aquí pues hay cosas muy importantes para nosotros que es el Euskal Curriculum. El Euskal Curriculum es nuestro propio currículum, un poco lo que tiene que saber cada alumno sobre Euskal Herria o sobre el mundo al acabar la enseñanza secundaria. Para nosotros esto es importantísimo, además lo fundamentamos en la educación por competencias, las competencias de saber comunicar, saber trabajar, saber estudiar y todo esto. Es muy importante porque al fin y al cabo nosotros lo que queremos que es, la propia conciencia de vasco, que así en castellano queda muy raro, la propia conciencia de vasco es importante porque nosotros podemos conseguir hablantes y conseguimos hablantes, pero siempre hay una época en que estas cosas se pierden y tal, ¿no? Pero es importante el poder introducir esa conciencia por medio del currículum para que luego, entre comillas, sean recuperables, sea gente que por esa el coger la conciencia, y para eso nos parece una estrategia, o sea, un elemento clave del Euskal Curriculum, ¿no? El proyecto lingüístico de cada ikastola. En esto también, al final, lo que teníamos claro es que en el elemento lingüístico no solo incide el profesor de euskera, tiene que ser un compromiso del conjunto de los docentes. El euskera tiene que abarcar al conjunto, por eso reseñaba lo de la educación por competencias. La competencia es que el alumno sepa hablar en euskera, y para eso no solo se tiene que implicar el profesor de literatura o el profesor de lengua vasca, sino que el conjunto de los profesores tienen que saber que hay que desarrollar esas competencias. Y además que la lengua no solo es un medio para comunicar, también es para comunicar, para expresar sentimientos, pero también es para la transmisión de una cultura. Para acabar entendiendo mejor el euskera, o para acabar mejor entendiendo, la cultura vasca, es necesario el euskera. Para entender los versos, para entender todo tipo de expresiones, y eso también lo queremos remarcar, ¿no? Y la concienciación de todos los elementos del centro educativo. Bueno, dicho esto, ya entro en las experiencias concretas. He dicho antes un poco, Ikaselkar. ¿Qué es Ikaselkar? Bueno, pues entre Ikastola Elkartea y Elkar, algunos igual les suena, que es la editorial o la editorial en euskera con más fuerza, digo editorial a nivel de libros, de música y todo esto, nos juntamos y hemos conformado una empresa, y aquí ¿qué hicimos? Bueno, de la necesidad inicial de materiales en euskera ha pasado a ser una línea estratégica y hemos pasado de la traducción de otros materiales a la creación propia. Tenemos un equipo estable de pedagogos y docentes al frente, por eso decía, los 120 trabajadores en la estructura, muchos están dedicados a esto, y luego también la experimentación, la creación dinámica, de abajo a arriba. Aparte, digamos, del staff, por así decirlo, y permítanme la expresión, de listos, es muy importante que cada paso que damos en la creación de nuestros materiales pedagógicos, primero pasa por las aulas, primero pasa por los profesorados, y luego si vemos que esos pilotajes dan un cierto resultado, es cuando pasa a otro estadio, ¿no? Lo que decía, los acuerdos con estos, procesos de conjunta, y voy a quedar un poco de Bilbao, pero esta es la realidad. Somos la editorial en estos momentos con mayor difusión en la comunidad autónoma, con un 28% del mercado, y tenemos, por algunas que seguro conocéis, Santillana, SM o Delibes están muy por detrás de nosotros, y a nosotros nos parece no solo una aportación, para nosotros es una aportación al pueblo vasco. ¿Por qué? Porque estamos generando material para otras redes, no solo para nosotros. Es una aportación, y para nosotros ciertamente esto no es en absoluto negocio. Quiero decir, al final todo lo que se hace aquí se reinvierte. Somos una cooperativa sin ánimo de lucro, y nos parece importante. Unido con esto, tenemos el nuevo proyecto educativo nuestro, el nuevo pedagógico es EQI. Lo que decía, fundamentado en el Euskal Curriculum, en la educación por competencias, un proyecto de integración y tratamiento integral de las lenguas, ¿no? Ese es el clave del modelo pedagógico nuestro. Y partimos del perfil de salida del alumno. Primero es lo que definimos, el perfil de salida. ¿Qué alumno queremos cuando acabe la educación en esto? Y hay elementos, un alumno comprometido, como no, con la ecología, con el feminismo, pero especialmente con el euskera, con nuestra cultura y con su transmisión. Esos son elementos que a la hora de definir el perfil de salida del alumno tenemos muy en cuenta, y eso, claro, luego hace que todo lo que trabajes aboque en eso. Y sobre todo, esto ya no es nuestro, Kiva, no sé si habéis oído, es un programa finlandés en relación con el acoso escolar. Llevamos 3 años con ello, la verdad, un éxito absoluto, y es importante en relación al conjunto del alumnado, y que sea capaz de afrontar el alumnado los retos diarios, y partiendo del respeto entre el conjunto de los alumnos. Y nos está sirviendo en el ámbito lingüístico también
para generar sinergias muy interesantes. Este, por así decirlo, sería nuestro proyecto, nuestro elemento estrella, y luego a partir de ahí voy a ir soltando otras experiencias más concretas. Euskeraz bizi. Bueno, esto sí que se parece un poco a lo que, por ejemplo, Pilar ha explicado. Bueno, en los 80 ya vimos, como decía, que el euskera académico iba muy bien, pero el euskera coloquial pues no iba en esa medida, ¿no? Y entonces esto lo planteamos para el ámbito extraescolar. Motivar al alumno mediante acciones de sujeción y campañas, pues el día del euskera, la visita de famosos, los vídeos de famosos. Elementos que los SMS, frases, lemas, blogs, música, teatro, deporte. Y la verdad, para nosotros, fue muy importante. Y luego hay, en función de la edad, pasa de ser objeto del proyecto a sujeto. Y eso es clave, ¿no? Hay que decir, en unas edades, evidentemente, es el objeto del programa, porque a él van orientadas las acciones que esto, pero luego es clave que él pase a ser sujeto de todas las acciones, ¿eh? Y luego, pues es para reforzar positivamente el uso del euskera. Bueno, esto, antes Secho hablaba de lo del anillo y todas estas cuestiones, pues esto es el reverso positivo del anillo, ¿no? Y la verdad, Argitxo es un duende mágico que anima al alumnado a vivir en euskera, fundamentalmente, como podéis ver, en las edades más tempranas, de 0 a 6, es un personaje que quiere mantener vivo el euskera con el alumnado en todos los espacios, aparece por los lados, tiene frases, manda mensajes, aparece por sorpresa, establece juegos, tenemos, ¿cómo se dice?, cuentos con él de protagonista, y siempre nos recuerda que está entre nosotros. Y los críos de 0 a 6 años dicen, ¿dónde hago Argitxo? ¿Dónde está Argitxo? Y la verdad es que es un personaje muy motivador y solo hace afirmaciones positivas hacia el euskera. Y nos sirve para reforzar positivamente el euskera. La verdad, a veces, como decía Pilar, lo del premio y estas cosas, pues a veces se utiliza como estrategia, pues en una semana el alumno de 0 a 6 en la clase que más ha usado el euskera, pues lleva Argitxo a casa y va, pues muerto de la felicidad con su Argitxo, ¿no? Y la verdad es que parece una cosa así, pero además en la práctica, el Argitxo ya no solo usamos las ikastolas, el conjunto del sistema educativo tiene el Argitxo y es un elemento, es curioso que en su día, desde el reaccionarismo español, se habló como un elemento, pues de discriminación, lo del Argitxo, y tuvimos una campaña criminalizando, sí, lo voy a decir claramente, criminalizando a Argitxo, una cosa muy curiosa, ¿no? Dice, porque él realmente lo que hace es motivar, no dice, no hables castellano, ¿no? Lo que dice, vamos a reforzar el euskera. Y le buscaron, ya sabéis que en estas cosas siempre se le busca ahí la vuelta y el reverso, pues también con Argitxo sufrió el reverso. Bertsolaritza, tenéis aquí el Regeifa, y aquí sí que también me quiero detener. O sea, la Bertsolaritza no es para nosotros una actividad extraescolar. O sea, me apunto en Bertsolaritza y después del horario lectivo voy y, hay ensayo y me preparo. No. Está integrado en nuestro currículum, fundamentalmente en quinto y en sexto de primaria. Y actúan un bertsolare y el tutor de cada curso de una manera coordinada. ¿Para qué sirve? Pues algo muy importante, para desarrollar las capacidades de comunicación euskera del alumnado, especialmente la oralidad. Los bertsos no solo son un objetivo, sino un medio ¿para qué? Para que sepan expresarse mejor, para que escuchen con atención, para desarrollar la comprensión y la creatividad. La verdad, a nosotros también es un elemento importante. Luego, además, como tenemos buena relación con Bertsozale Elkartea, con la Asociación de Bertsolar, pues organizamos conjuntamente el Campeonato de Euskal Herria de Bertsoeskola, de los bertsolaris de menor edad, y en verdad, para capacitar a los alumnos en lo que es la oralidad y en la capacidad de comprensión, es un programa que nos parece muy, muy, muy interesante. Es verdad que en esas edades los chavales ya sabéis que les cuesta y pues la bertsolaritza nos sirve para darle la vuelta. Yul campaña, esto es una cosa como un poco más clásica. Tenemos una campaña para el fomento de la lectura en euskera y son unas selecciones literarias que en un determinado día se celebran en todas las ikastolas. Hay como un listado de libros, de los libros que participan, suelen votar en el entorno de 20.000, 25.000 alumnos y se implica también a las familias para que participen en estas votaciones y la verdad, los autores ganar esto pues lo suelen apreciar y tenemos luego una fiesta con los que han ganado en cada ámbito, y es una cosa interesante. Y con ello han surgido otras experiencias muy interesantes, unas muy concretas, las noches literarias, que tiene que ver con mi ikastola, y es, una noche toda la ikastola, 500 o 600 alumnos van allí, pasan la noche
Y durante mucho tiempo, pues bueno, llevamos cuentacuentos, bercholaris, músicos, y entonces hacen un montón de actividades culturales relacionadas con la lectura y con el euskera, se quedan hasta las tantas ahí con sus linternitas leyendo, y bueno, es una actividad, bueno, pues que la verdad es que de cara al fomento de la lectura en euskera, bueno, va a dar un resultado bastante interesante. Bueno, también tenemos juegos infantiles educativos para fomentar el uso lúdico del euskera, puzzles, juegos de letras, cuentos infantiles. Algunos tuvimos la ocasión de mandarlos a Semente Trasancos en su campaña. Bueno, pues son para fomentar el uso lúdico más concreto, ¿no? Esto luego ya es el elemento más ambicioso, Luretamets. Esto no lo hacemos solo, lo hacemos con Elkar y con... que no me acuerdo, esto... y Rien Laguna. Y Rien Laguna igual no suena nada, pero si os digo que son Pirrich y Porroch los que están detrás de esto, igual os suena más. Y entonces, bueno, pues vimos pues la necesidad de buscar lo que era la historia de Euskal Herria a través de dos personajes, ¿no? Y viajan a la historia, y para ello hicimos un libro, cuentos, un trivial digital, y ahora estamos, bueno, con el proyecto más ambicioso, que es una película de dibujos animados, un proyecto a 3 años vista, con un presupuesto de casi 3 millones, y la verdad es un tema, bueno, pues un poco como, no recordar, en los 80 había aquel programa, no me recordará, de otro personaje francés, creo que era, que viajaba a través de la historia. Bueno, es un poco cogiendo esa idea, la hemos adaptado, ¿no? Segundo. Y más concreta, esta es, bueno, pues de cara a ofrecer a los docentes, bueno, productos culturales en euskera, pues también tenemos un cómic. Es un cómic que es trimestral y todos los años hacemos un álbum. Apostamos por un cómic de calidad, porque entendemos que, bueno, pues que el fomento del euskera hay que relacionarlo con elementos de calidad. Y bueno, pues en 2 ocasiones hemos ganado el premio de Euskadi de literatura, tío, el premio general, ahí veis un poco la última con Eide Rodríguez como autora, y participamos en muchas ferias de cómic internacionales. Y esto sí es verdad que, bueno, pues ya sabéis, para esa edad en que no hay demasiados productos, supongo que tampoco en galego, en euskera tampoco, pues es un cómic, bueno, pues que está teniendo, bueno, bastante repercusión. Experiencias a futuro, y aquí un poco también con lo que comentaba enlazo. ¿Qué estamos viendo? Es curioso, pero cada día, no solo las Ikastolas, sino el sistema educativo vasco en general, tiene más modelo D. Parece que tenemos que ir a mejor y no vamos a mejor. Las últimas evaluaciones de diagnóstico estamos mostrando que hay un descenso. Hay una desmotivación, y bueno, y hay un contexto pues un poco complicado, ¿no? Y luego algún fenómeno que es de los últimos 4 o 5 años, una llegada muy numerosa al alumnado extranjero. Para que os hagáis una idea, hace 4 o 5 años nos llegaban 1.200 durante el curso alumnos extranjeros. Este año vamos ya, yo creo que nos vamos a situar en torno a los 8.000, 9.000, y para el año que viene pueden ser 13.000. Entonces, claro, si conjuntamos que nuestro alumnado estándar ya va para abajo, y lo que va a venir, en principio, es gente que no sabe euskera, y muchos que no saben ni castellano, pues tenemos ahí un reto importantísimo. Y ante ese reto, bueno, pues las Ikastolas, viendo que también nuestros niveles, a nivel de evaluación de diagnóstico, habían bajado, bueno, pues hemos puesto en marcha con UESI, la Universidad de Mondragón, un proyecto piloto para mejorar la expresión oral, impulsar el protagonismo del alumnado en interacción con los docentes, estrategias unidas con la comunicación, que sean ellos los que generen los debates, que generen las prestaciones. Estamos en una fase piloto y la verdad es que, bueno, pues es un tema que nos preocupa, ¿no? Es un tema que nos preocupa porque creemos que, en cierta medida, estamos en una fase de regresión con el ámbito de la normalización del euskera en el ámbito educativo, y tenemos un reto muy importante. Y nosotros hoy en día esto le estamos dando mucha importancia, sobre todo porque, claro, desde el propio gobierno vasco, los medios que se están ofreciendo, sobre todo para la atención al alumnado extranjero y sobre todo en el ámbito lingüístico, son escasos, no, escasísimos. O sea, se está multiplicando por 5 y por 6 la llegada al alumnado extranjero y estamos con el mismo presupuesto que había hace 2 años. Y claro, así es muy complicado. Hay Ikastolas, bueno, y no voy a decir centros públicos, que igual este año han recibido entre 60, 80, 100 alumnos. 100 alumnos extranjeros, cada uno de su sitio. Y entonces, hacer frente a eso pues requiere una apuesta muy importante, y sobre todo, y es verdad que sobre todo aquel alumnado extranjero que controla el idioma dominante, pues es digamos el que genera una mayor complejidad, porque dicen, bueno, llego a Euskal Herria, uno de los idiomas oficiales es el castellano, pues tras, y los chavales con toda la naturalidad, no hay que, o sea, no, pues usan, y ya algunos, pues si tienen facilidad para esto, pues, bueno, y esto es, creo que todo. Eso es, Villa Esker. Vale.
Que ricasco, Coldo, porque colocache moitas cousas e así moi apretadillas. Gracias por el esforzo. A vosotros. Vale, Rute. Precisas... Ah, mira, estaba aquí, a ver. Ben, bon día a todas. O meu nome é Rute Pallares, veño da Escola do Paraixal de Vigo e aquí veño a contar a nosa experiencia como familias traballando por unha lingua na escola pública. Esta experiencia, somos unha escola moi pequena, o que vou a presentar aquí é como se está a facer as cousas na escola, non? É unha experiencia así, inspiradora. Igual non, eu vos vou contar o que estamos a facer, como estamos a desenvolver, as dificultades que topamos e a ver cara onde imos e que atopamos. Antes de empezar, vou por contar unha anécdota que nos pasou onte na escola co gallo do antroido, que a verdade é que sí que fai que, parece que esta experiencia pois sí ten sentido e parece que vai enfocada por un bo camiño. Onte unha crianza da escola, pequena, de 5 anos, saliu da escola. Eu pregunteille, estaba ali recollendo as miñas crianzas e pregunteille: hola, de que vas disfrazado hoxe? E o neno, era un neno de 5 anos, e me dixo: de velliño. E o pai emocionouse un montón e botouse a rir. En principio, pois non ten ninguna importancia, non é algo así como sorprendente, ni nada. O sorprendente é que este rapaz é un rapaz cubano que chegou a Galiza no mes de agosto. Os pais son cubanos e non falan galego, Esta crianza escolarizouse en unha escola pública de Vigo, en un entorno bastante hostil para a lingua, en unha escola pública, pequena, onde as crianzas, parte delas falan galego, parte non, pero que, nestes 2 anos que se está desenvolvendo esta experiencia, logramos que esta crianza naturalmente dixera que iba disfrazado de velliño. A ver, é certo que foi o único que dixo, tampouco dixo nada máis, non elaborou un discurso en galego, pero para nós é realmente emocionante. Non me lío porque senón sí que non me vai a dar tempo, pero é que nos emocionou moitísimo. É triste que nos emocione unha cousa tan pequena, pero nos emocionou moitísimo. Vou a contar un pouco eso, como é o Paraixal, por que no Paraixal se está a facer o que se está a facer e por que semella que funciona, que é o que facemos, que é no que máis me vou ascender, as dificultades topadas, que máis ou menos todos sabes cuáles son, porque son as mesmas en toda Galiza, e o que aguardamos para o futuro, e iso sí que son esas esperanzas, e a ver a onde imos. Vou ubicar un poquinho primeiro a escola para que saibades un pouco onde estamos, para a xente que non é de Vigo, que non coñece. O Paraixal está ubicada en Teis. Teis é unha zona que está na salida de Vigo, xa casi ido para a Ponte de Rande. A escola nosa está ubicada en unha zona periurbana de Vigo, que está no bairro de Teis, que é un bairro que está en unha zona industrial, pero a nosa escola está separada un pouquiño, aí o vedes, dentro do que é Vigo, e dentro do que é o barrio de Teis, está unha zona que se chama Madroa, que é a falda dun monte, e esta escola está sola, vedes que aí os puntos vermellos son as escolas da zona de Teis, os blancos son a concertada. Na diapositiva anterior se vía a densidade de escolas concertadas que temos en Vigo, que son moitísimas, maioritariamente religiosas. Dentro de onde estamos en Teis, estamos en unha zona bastante despoboada de vivenda unifamiliar, entón non hai moita poboación ao redor. Entón, é un cole que ten realmente poucas crianzas matriculadas simplemente pola súa ubicación. Ten unha cousa moi boa, que temos pegado, aí o vedes, unha fraga de bosque autóctone, recuperado pola comunidade de Montes de Teis. Temos unha porta directa, dentro do noso cole abres unha porta e estás en esa fraga, unha fraga enorme, na que as crianzas poden xogar libremente, sempre cando o profesorado, a fin, poda levalas. Algo moi importante, ata agora estamos de costas a esta fraga, agora non. Non, isto que pode parecer non ten moita importancia, ten moitísima importancia no noso proxecto de centro. E o feito que este cole este situado aquí, onde está situado, é unha zona periurbana, nuestra radio de Vigo,
con unhas condicións difíciles para que a matrícula do colexio público se manteña e que non teñamos transporte público da Xunta gratuito, que o teñen prácticamente todas as escolas, os extrarradios, pero en Vigo hai 3 que non o teñen e unha é a nosa, algo que pode ser, en principio, un problema para a pervivencia da escola, realmente é unha oportunidade para este tipo de proxectos. E iso foi ao que a nós nos fixo ver que era unha oportunidade. Isto é a escola. Como vedes, é un edificio dos anos finais dos 70, un edificio normal, non ten nada espectacular, non ten nada especial. É un colexio público que ten infantil e primaria, hai crianzas entre 3 e 12 anos. En este momento hai 50 crianzas matriculadas, entre 3 e 12 anos. É pequeno, realmente é pequeno. Ten capacidade para ter ao redor de 150 crianzas, perdón, de casi 300 crianzas, e temos 50. O 30% son 50 crianzas, 37 familias, eso representa 37 familias. E do barrio da zona é 80%, máis ou menos. Nos últimos 2 anos, dende que nos estamos na escola, isto mudou un pouco. Agora sí que están achegando familias de outras zonas de Vigo. E agora, nas últimas xornadas de portas abertas que acabamos de ter, viñeron a visitar a escola 50 familias. Claro, temos 37, viñeron a visitar a escola 50 familias en estos despois destes cambios que se están a facer. 25%, 30% galego-falantes, as demais non, pero aínda así, aínda que a escola si ten esa zona xa de escola con sensibilidade lingüística, é certo que o proxecto vai moito máis alá. Bueno, o feito que sea unha escola máis pequena, isto da biblioteca, é un día de actividade normal. Aí pense que hai crianzas de diversas idades xuntas. Claro, o ser un cole tan pequeno é un cole no que infantil é unitaria, e hai 3 ciclos de primaria, primeiro, segundo é unitario, segundo, terceiro, cuarto unitario e quinto e sexto é unitario. O que leva consigo que as crianzas interaccionen entre elas e traballen moito todas xuntas. Tamén nos leva que sendo un cole tan pequeno, todas as familias nos coñecemos. Se non é cando vas a levar as crianzas, é cando as vas a recoller. E as nosas crianzas se coñecen entre elas, na escola, polas actividades que fan, pero tamén fora, despois da escola. O profesorado coñece a todas as familias e ao mesmo tempo coñece a todas as crianzas. As crianzas coñecen a todo o profesorado. Nos relacionamos moitísimo. Entón, claro, iso leva consigo... Bueno, vou explicar que leva consigo a nivel lingüístico. Bueno, cal é a realidade lingüística da nosa contorna en Vigo? Pois a que toda coñecemos, a que pode ser en calquera cidade urbana. É certo que eu son de Coruña, nacín en Coruña. Entre que me criei en Betanzos, eu son de Coruña. A miña idea era que en Coruña se falaba menos galego que en Vigo. Sempre tiven esa idea. Pero non. En Vigo non atopas a ninguén falando en galego en ningún lugar. Pero en ningún lugar. Sin embargo, en Coruña, que ainda fun outro día, sorprendíme da cantidad de xente que falaba galego. Non sei, é unha visión, supoño, que agora me sinto como estranxeira. Pero realmente notei que vaya moita xente falando galego. Bueno, como decía, en Vigo, a presencia do galego é testemunhal. Isto saliu hai nada, é un estudio que se fixo e que publicou fora o xornal de Vigo. As crianzas galego-falantes en Vigo é o 3%. O 3%. Se temos crianzas que en Vigo falan o 3% en galego, a onde vamos ir? Vamos, me imagino despois cando remataran a secundaria. Cando cheguen a secundaria, será 0,1, os que chegan xa a secundaria, non vai chegar ninguén falando en galego, porque é certo que a escola sí que é un axente desnormalizador para a lingua galega. Entón, bueno, para non liarme moito, vos vou contar un pouco queles foron as condicións que se deron no Paraixal e que se están a dar, non? Bien, o feito que é esa... As condicións que se están dando no Paraixal é que hai familias galego-falantes e familias non galego-falantes vivindo xuntas, pero non beligerantes con a nosa lingua. Non hai familias en este momento no Paraixal beligerantes co galego ou non tolerantes con a lingua. O profesorado é un profesorado afín con sensibilidade lingüística. Claro, temos moi pouco profesorado. De facto, temos 6 profesores e profesoras. Maioritariamente son profesoras. Pero ninguén, todo o mundo ten sensibilidade lingüística. A dirección é tolerante e ten moita sensibilidade lingüística tamén. Somos familias moi diversas.
e con moita implicación no funcionamento do barrio e no funcionamento da comunidade educativa. Son familias moi implicadas todas. Pero como somos todas moi diversas, esta diversidade nos obriga a estar en contacto todo o tempo e traballar xuntas para que o proxecto funcione e que o barrio funcione realmente, porque ainda que non sexamos do barrio, se estamos educando as nosas crianzas en esa escola, en ese barrio, temos que facer barrio e axudar a que o barrio funcione e vaya ben os accesos, que haxa actividades na zona, dinamizar o barrio realmente. Entón, claro, sabes, esa diversidade nos obriga a coñecernos e a falar moito. E ao falar moito, tecemos unhas redes que nos unen, que nos fan ceder a todas para acadar algo maior, que é o traballo pola educación das nosas crianzas. Entón, dentro desa diversidade de tanto falar, ou non existir ningunha familia belixerante, pois, claro, iso fai que todo flúa con moitísima máis normalidade e axuda moitísimo máis. Tamén é verdade que se deu unha mudanza no proceso educativo do centro, hai 2 anos, mudou a dirección do centro, o novo director ten esta sensibilidade lingüística, chegou o profesorado novo que solicitou o Parexal como escola, tamén con esa sensibilidade lingüística, e mudaron o proxecto de centro. Tivemos un proxecto de centro do ano 93 e se mudou o proxecto de centro con unhas novas bases educativas diferentes, onde hai 3 eixos fundamentais, que son a lingua, a ecoloxía e o feminismo. E despois temos unha AMPA implicada no proxecto de centro e en facer barrio. Ben, que acontece porque somos unha escola moi pequena? A nos pasou a nivel persoal. Cando tú eres unha familia que tes unha sensibilidade lingüística, que queres que as túas crianzas eduquen en galego, que a túa familia fala galego, estás preocupada pola lingua das túas crianzas, tú chegas a unha escola pública de Vigo, cualquera, de 300 crianzas, e se hai un 3% solo de crianzas galegofalantes, polo tanto haberá máis ou menos un número semellante de familias galegofalantes, e te atopas con que eres tú solo en un mar enorme de xente. As túas crianzas van a durar falando galego nada, pero que a túa sensibilidade ninguén a vai escoitar, porque tú o falas e te miran como hai outras cousas. Eu creo que o meu fillo aprende chinés. Pois vale, pois estupendo, pero hai outra sensibilidade diferente. Pero se 5 familias galegofalantes chegan a unha escola como Parexal, claro, a porcentaxe muda de súpeto. Agora somos o 32% de familias galegofalantes, claro, somos 5, pero igual, eran 37, é fácil, o sea, ser un número representativo. E crianzas son o 22%, que claro que parece que non, pero son un montón de crianzas galegofalantes. Crianzas galegofalantes con un galego monolingüe, é dicir, entenden perfectamente castelán e poden falar con calquera de vos en castelán, pero elas se relacionan en galego en todo momento. Vale, estos son os nosos eixos de actuación. Entonces, vou explicarles brevemente e como a través disto conseguimos a normalización da lingua e esta sensibilidade lingüística que é tan importante. Nos entendemos a educación como comunidade educativa e para ello traballamos muitísimo con os axentes dinamizadores disto. As familias da escola, os veciños, as familias que van a outras escolas tamén pero que viven ali na zona, profesorado, crianzas, traballadoras da escola, persoas traballadoras da escola, os responsables de comedor, de limpeza. Obviamente, aí hai moitísima xente que non ten incluso sensibilidade lingüística, hai quen ten moita sensibilidade lingüística, pero hai quen non. Pero nós traballamos con toda esta xente todos os días para conseguir o que nós realmente queremos, que son estes 3 eixos pedagóxicos da escola, non? Traballamos coa comunidade de Montes, de Teis muitísimo, traballamos co plan comunitario, que traballa moito na integración de familias que chegan de fora da Galiza, e traballamos muitísimo coa asociación de vecinos. En esta comunidade establecemos 3 eixos de actuación, que nos baseamos no que decía antes, lingua, igualdade e ecoloxía. A lingua non a traballamos, a lingua é transversal a todo o que facemos. Todo o que facemos, o facemos en lingua galega porque é a nosa lingua. Entón, polo tanto, non entramos nin a discutilo nin a debatilo. Se faz en galego e normalizamos o traballo de todas. Para elo, fixemos, en estes 2 anos, 4 xornadas de igualdade, axudados por Interred Galicia, que nos axudou moitísimo, sobre todo porque ademais nos axudan a manter esos lazos e a crear esa rede, porque nos dan moitísimas ferramentas para elo. Este mural o fixeron as crianzas durante unha das xornadas de igualdade. Para traballar con as crianzas durante estas xornadas nos axuda moitísimo a Liga Galega de Fútbol Gaélico Mixto,
nos dan ese reforzo de igualdade por ser mixto e por ser adultas que xogan en equipas mixtas e traballan a lingua, por suposto. Entón, as nosas crianzas relacionanse con adultas que xogan con elas en galego. Fixemos dúas, en referencia a outras cousas que se falaron aquí anteriormente, xornadas de linguaxe inclusiva para a educación infantil e primaria para o profesorado da escola e de fora da escola, moitísimo suceso, porque non tiñan puntos de ningún tipo, eran de balde, eso sí, pero non se daban puntos por hilar. Temos 50 persoas en cada unha das xornadas, tivo moitísimo suceso. Fixemos unha xornada de ecofeminismo e unha xornada de consumo consciente. E todas as nosas xornadas teñen a mesma estrutura, sempre teñen a mesma estrutura. Participativas, sempre participativas, crianzas por un lado, en obradoiros específicos para elas, lúdicos sempre, pero vinculados ao temática da xornada. E despois, unha xornada na que participa as familias da escola e o profesorado da escola, con ponentes, sempre, todas as ponentes, ou todos os ponentes que puidan achegarse ás nosas xornadas, están vinculados á lingua. Son militantes lingüísticos dentro do seu espacio de traballo. É dicir, se nos ven a palestrar, como nos viu na xornada de consumo consciente Damián Copena da Universidade de Vigo, é unha persoa galego-falante, militante, galego-falante per se. Ademais, é un crack no dele, obviamente, unha persona que traballa o tema da ecoloxía e do consumo consciente, pero sempre teñen que ser todas as persoas que veñan militantes lingüísticas ou, como mínimo, con unha grande sensibilidade lingüística para transmitila con normalidade. E sempre rematamos todas as xornadas con un convivio de familias, profesorado e crianzas, donde fechamos lazos, donde todo o mundo fala e colabora de maneira armónica. E aí conviven as dúas linguas, o galego e o castelán, con total armonía. A ninguén se lle obriga a falar en galego, a ninguén se lle obriga a falar en castelán, obviamente, pero traballamos en conxunto e iso crea unhas redes de que non haxa belixerancia. Bueno, tamén fixemos, de verdade, se me esquecía, a xornada de lingua, que foi a xornada que máis suceso tivo de todas. De feito, esta xornada viu moitísima xente de fora, viu moito profesorado de fora e teceu unha rede importante con determinadas asociacións tamén e ao mesmo tempo lle deu ás familias unha visión diferente da lingua. Había familias que igual non tiñan tanta sensibilidade lingüística despois desta primeira xornada de lingua na que se viu a expoñer a situación do galego en Galiza, en Vigo e no ensino, desenvolveron unha sensibilidade diferente, é dicir, as seguintes reunións xa foron completamente diferentes, xa non falábamos do mesmo. Vale, e xa, para ir xa enfocando, só quería decir que, por que todas estas xornadas son importantes? Ben, nós temos claro que o foco da comunidade educativa, o sea, que as familias somos o foco da comunidade educativa. As familias realmente o que facemos é fortalecer o proxecto de centro que hai. Pero nós somos unha parte importantísima. Se nós non reforzamos a lingua, se nós non traballamos e normalizamos a lingua, por moito que fagan na escola, non vai a chegar a ningún sitio. E se nós tamén presionamos desta maneira, con esta sensibilidade ao profesorado, o profesorado tamén se sente reforzado por nós, que foi tamén o que pasou na xornada da lingua, o profesorado saliu reforzado porque as familias reforzaron iso e a xornada reforzou iso. Entón, se senten máis a gusto tamén. Eles xa teñen a sensibilidade. Nós temos que apoiarles como tal, non poñer de pau nas rodas. E a nivel lingüístico, onde nos leva isto dentro da escola? Nós temos un profesorado galego-falante que cumple o decreto galego durante o período de aulas. Pero fora das aulas, na recollida das crianzas, cando chegan as crianzas, no patio, todo o profesorado fala en galego con as crianzas en todo momento. E por que isto é tan importante? Porque cando a miña filla de 7 anos chega á escola e se atopa con todo o profesorado que lle fala en castelán e crianzas maiores que ela que lle falan en castelán, ela sinte minada a súa autoestima como galego falante e deixa de falalo. Vai deixar de falalo antes ou despois, pero que falaban antes. Antes ou despois vai sentir que para integrarse ten que perder a súa lingua, ten que perder o que para ela é tan importante. Pero, sen embargo, se o profesorado normaliza falando do día a día, sin ningún problema, sin impoñer nada tampouco, simplemente normalizando a lingua dentro dos momentos de ocio da escola,
con as crianzas en galego, para a miña filla xa hai un referente, que é o seu profesor de música, a súa profesora de valores, que fala en galego en todo momento. Para ela sinte un reforzo. E ao mesmo tempo ela non perde nunca de falar en galego. Fala cos maiores. E o que vimos comprobando é que a miña filla é das maiores que agora mesmo son galego falantes da escola. Ela ten 7. A seguinte xeración que sigue falando galego ten 8 anos, teñen 8 e 9 anos. Estas crianzas que todavía se manteñen na lingua dentro da escola, os maiores que non eran galego falantes, que non falaban en galego, que incluso non tiñan esa sensibilidade lingüística, agora, cando se dirixen a miña filla e ao meu fillo, falenlles en galego. Pero con normalidade, é dicir, as crianzas teñen a capacidade de falar en galego. E o poden falar con total normalidade, pero non o falan porque todo o seu entorno é hostil a falalo. E porque ademais non ven a necesidade. Pero tamén non teñen ningún tipo de traba para utilizalo e falalo con normalidade. Se tú lles falas, eles te falan, porque saben falar. Entón non teñen ningún problema para falalo. Nos, na escola, o que facemos é darlles as ferramentas de maneira transversal, sin que se note, sin que se impoña, sin nada. Incluso familias que eran castelán falantes, obviamente non eran beligerantes como o galego, claro, eso por suposto, pero teñen unha sensibilidade cara a lingua, agora teñen moitísimo máis, e aínda que se manteñan sendo galego e castelán falantes, xa non te miran de unha maneira rara, xa non te van a chegar cuestionando porque mandaches unha nota comunicativa de non sei que do antroido en castelán, xa non temos ese tipo de debates desaparecen da escola, porque normalizamos dentro do noso lingua. Ademais, hai outra cosa moi importante que comentou antes que foi Pilar, que era a competencia lingüística. As crianzas teñen que salir da primaria sendo competentes nas dúas linguas. E iso o noso profesorado ten moi claro, e todos temos moi claro, que a única maneira de que serán competentes é que falen as dúas con normalidade. Senón, eu sei que a miña filla vai ser competente en galego e en castelán. Pero as crianzas castelán falantes nunca van a ser competentes en galego, porque non o teñen normalizado, porque non o falan, porque non o utilizan. Aí está o tema da oralidade, aprenden o galego como lingua estranxeira, e non como lingua propia. E, bueno, dificultades topadas. As dificultades topadas son as que todas tendes clarísimos. Familias beligerantes, obviamente topamos familias beligerantes na escola. Non están xa, pero estiveron. Marchan, pero ao final marchan por o tipo de proxecto que é dicir, porque se tú falas todo o tempo e temos asambleas en continuo e explicas o proxecto e as necesidades, unha familia ou dúas que non se tepan a gusto, ao final rematan marchando. Entón, familias beligerantes non temos, chegarán, seguro. Este problema, seguramente, esta dificultade seguirá aparecendo cada X tempo. Profesorado beligerante, tamén. Ou non tolerante, ou non participativo do proxecto. Haberao, por tal como é a escola pública. Os profesores van e veñen, bueno, pues aparecerán en algún momento, pois seguro que sí. Repetiremos esta dificultade? Sí, pero bueno, traballando, levámosla adiante. Seguiremos levando adiante, mal será. Non ten por que non ser. A implicación das familias. En este tipo de proxectos, a implicación das familias e a implicación do profesorado que van da man é fundamental. Sendo tan poucas con que un ano non poida, non se atope ben, expóñase doente, non se quere implicar tanto, que está no seu dereito, por suposto, non se faltaba, se cae a metade do proxecto. Entón, esa é unha dificultade que tivemos, ou xente que en algún momento fallou durante os inicios, e agora mesmo tamén, non podemos facer nada. É así. Entón, é unha dificultade igual que temos que contar sempre. Como se suple? Traballando máis o resto. Claro, evidentemente, pero bueno, se unha profesora deixa de implicarse no proxecto e son 6, se sobrecarga moitísimo o proxecto, non? E despois temos unha EVA moi grande, que estiven dubidando en decila ou non, me dixeron que non a dixera, pero vou a decir, porque me veño arriba e vou a decir que é a cualidade lingüística. A calidade lingüística. A cualidade lingüística é algo que nos falla moitísimo en xeral a todas as persoas galegas, como aprendimos a lingua, moitos casos eu son neofalante, pero moitísimo o profesorado. O profesorado fala a lingua como se non estiveran educando as nosas crianzas. É dicir, a cualidade lingüística é fundamental porque
a miña filla perde lingua cada vez que entra pola porta da escola. Si chega a casa falándome de rodillas, en vez de xeonllos, cando antes decía ou xeonllo ou xoenllo, a miña filla acaba de perder unha palabra. E sen querer, entonces perdemos cada vez que non nos esforzamos suficiente na cualidade lingüística. E iso é fundamental. E falla xa dende a educación do noso profesorado. O noso profesorado non aprende lingua galega, non transmite oralmente a lingua. Entón, é imposible que despois queramos que esa xente forme realmente as nosas crianzas en un galego de cualidade. Entón, é verdade que eu agradezo mil, e sempre o agradecín, que calquera persoa lle fale as miñas crianzas en galego. Pero claro, na escola non é suficiente que se fale en galego. Ten que falarse en galego e con unha certa cualidade, porque que senón empobrecemos a nosa lingua. E despois, bueno, obviamente, o que falta que temos un problema grande é con o tema do individualismo. Claro, traballar en comunidade é moi difícil en unha sociedade tan individualista como na que vivimos. E o que aguardamos do futuro? Manter o proxecto. O que aguardamos é manter e crecer o proxecto. Que o profesorado continúe en esta línea, por suposto, porque se non continúa o profesorado, pouco temos que facer. Que reforcen os tres eixos educativos, porque que isto nos dá crianzas seguras, confiadas, reforzadas na súa lingua propia e que son o futuro da nosa lingua, do país e da comunidade educativa. Seguir mantendo os nosos proxectos afíns, seguir mantendo a nosa rede con eles e crecer con eles. E, sobre todo, reforzar a nosa conciencia social comunitaria para educar e ter unha sociedade lingua igualitaria, equitativa e empática e orgullosa da lingua e da cultura galega. De todos os meus traballos, onde levar os tempos e o que peor fago, creo, perdón. Sí, quería agradecer a Ruth o esforzo por estar aquí, porque ela hoxe, como dicía, está traballando tamén. E o esforzo de todas estas familias, como en outros lugares, por manter este tipo de proxectos. Entón, son as 2:05, eu propoño-vos estender unha, porque aínda non interviu Paco, pero si estender un poquinho a xornada, tamén comezamos máis tarde, entón, se vos parece, pois estendémola, bueno, polo menos que lle dé tempo a Paco de expoñer a súa parte, e logo vemos tamén as ganas de intervir, sí? Pois, gracias Paco, como queires. Bo día, en primeiro lugar agradecer a organización por terme convidado para participar aquí nela e sobre todo por organizar unhas jornadas tan espero que sexan, son necesarias, espero que sexan tamén exitosas. Eu, se non vos importa, lerei a miña intervención, máis que nada porque teño o galego un pouco enferruxado, non me dá para improvisar tanto. Pido vos disculpas, non só por ler, só desde unha xeración que máis ou menos aínda semellante, non? Pero claro, sobre todo por non utilizar unha presentación ni un formato audiovisual e ademais que sexa tan tarde. Pero bueno, intentarei ser breve. Eu en primeiro ofrecerei unha panorámica, unha contextualización da normalización lingüística no País Valenciano e nas Illas Baleares, que iniciativas funcionaron máis, foron máis exitosas nos últimos anos no campo da normalización lingüística coa mocidade. E logo vou falar dun documento que penso que pode traernos bastante luz e amosarnos un pouco por onde vai ir que pasos podemos facer no futuro. Entón, sabedes que, bueno, moitas veces falase dos países cataláns como duns territorios afastados pola mesma lingua, non? Tal vez nós en catalán hai un refrán que dicimos cada terra faz a guerra, non? Que de algún xeito, penso que resume o que é, non? Parece bastante claro que, alén das críticas que se les poden facer ás políticas lingüísticas de Cataluña, estas son un modelo, ou polo menos unha referencia ineludible a hora de deseñar prácticas e iniciativas de activación de falantes noutras sociedades, especialmente nos que comparten a mesma lingua.
Pero este material é especialmente sensible nas dúas comunidades autónomas do Estado que teñen o catalán como lingua propia e oficial. A diferenza básica e esencial das políticas normalizadoras respecto de Cataluña e do resto dos países cataláns é o consenso social ao redor do papel público cohesionador da lingua. Noutras palabras, mentres que en Cataluña se dé unha continuidade decidida, a normalización lingüística no País Valenciano e nas Illas reséntese tras cada cambio de goberno, como supoño que podedes entender perfectamente. Ata o punto de que despois de cada goberno contraplanificador e da travesía polo deserto que nos supón, no? Cando son unha legislatura e outra e logo máis outra, significa non comezar outra vez dende cero, senón de menos 10, moitas veces, no? Entón é un pouco o traballo de Sísifo, pero xa, pois aquí en Galicia supoño que xa o entendedes perfectamente. Bueno, non é este o espazo nin o tempo que non dá para facer unha caracterización da historia recente da planificación lingüística, pero sí para facer unha pequena, rápida contextualización, no? da sociedade balear e valenciana. En primeiro lugar, son terras moi turistificadas, moi explotadas pola turistificación dende o século pasado, anos 50-60. Estos ten consecuencias en moitos ámbitos, no? Na presión sobre o territorio, especulación urbanística, modelo consumista, de sobrepraia, temporalidade, precarización dos postos de traballo, etc. Pero no ámbito de normalización significa que hai amplas zonas do país, a costa, basicamente, na que a lingua propia desaparece do ambiente. E tamén significa inmigración, moitas persoas de fora que veñen traballar e rapidamente decátanse que non necesitarán o catalán para traballar para turistas, non? Moitos chegan e saben da existencia do catalán o que é iso que chaman mallorquín ou valenciano é a mesma lingua, non? Entón, simplemente un dado para que vexades un pouco o que supón, non só na lingua, nem na transmisión da lingua, senón a nivel de cohesión social xeral, non? En 2017, as Illas Baleares sufriron un crecemento do 57% da poboación respecto do 91. É dicir, do 91 a 2017, a poboación das Illas Baleares incrementase nun 57%. Agora somos como 1.200.000 case. O 40%, estes son dados da enquisa de 2014, o 40% dos residentes nas illas naceran fora dos países cataláns, porque hai moitos valencianos e cataláns que integranse nas illas. Entón, o que non teñen a lingua, o que veñen de outros territorios que non son catalanofalantes, constitúen un 40%, un poquinho máis no caso da xente nova entre os 15 e 29 anos. É dicir, continuamente está chegando xente que non sabe o catalán, non? Mesmo que non coñezan o catalán, algúns nin siquiera saben da súa existencia ou da importancia que ten o catalán para os oriundos, non? Tamén hai diferencias. As Illas Baleares son un territorio aillado, non só respecto do resto do territorio lingüístico, senón tamén entre eles. Non hai unha conciencia de pertencer a un arxipélago, sino que en realidade están os menorquinos, os mallorquinos, os ibicencos e os fermenterenses. Non hai unha cousa de feito, o termo balearización é como un término moi de Estado para eles, para os insulares, porque non significa turistificación, masificación, etc. Bueno, é dicir que a circunstancia xeográfica tamén modela a personalidade lingüística, no? O catalán é como máis conservador, máis fiel a lingua clásica. E polo que respecta ao País Valenciano, é un territorio alongado, no? Como sabedes, tipo Chile, podería decir un pouco máis pequeno, con un bilingüismo territorial histórico, o interior repoboado por aragoneses no século XIII, actualmente é castelán-falante, sempre foi castelán-falante dende o século XIV ou XV, e a zona do litoral, onde están as capitais, digamos, a riqueza e o turismo, é catalán-falante. E a isto hai que engadir algúns problemas de definición onomástica coa lingua, que si o nome catalán, que si o nome valenciá,
mesmo do territorio, o nome oficial é País Valencià, pero o oficial é Comunidade Valenciana, pero a xente temos moi metido aquí a cousa da provincialización, que é máis grave que, por exemplo, en Galicia, que penso que tamén pasa algo así, ¿no? Como estar segmentado en provincias, porque en Valencia é o nome do país, o nome da provincia e o nome da capital, ¿no? E mesmo o nome da lingua. Entón, todo isto xera bastante confusión no momento de recoñecerse como falante dunha lingua e habitante dun territorio. Bueno, tamén hai que destacar a deserción lingüística das clases dominantes no século XIX no País Valenciano. Nas Illas Baleares non tanto, porque a aristocracia e a igrexa sempre foron catalán falantes, ¿no? Mesmo na actualidade. Pero unha cousa que a mí me chama moita a atención é que a parte das coordenadas históricas, económicas, sociais, o cadro sociolingüístico é o mesmo que aquí na Galiza, por exemplo. Foi unha cosa que a mí chamou moitísimo a atención, que ademais un país é de migración ou outro de inmigración, que un sexa máis rural, que outro sexa máis industrial ou máis turístico, o cadro sociolingüístico é o mesmo, non? Que é a triple, digamos, a triple fenda que temos, non? O catalán é unha cousa de vellos, non unha cousa de novos, o catalán é unha cousa rural, non unha cousa da cidade, e o catalán é unha cousa antiga, non? Bueno, basicamente isto, non? Entón, que fixemos? Pois o que fixemos foi un pouco o que blindar a escola, basicamente isto, non? A escola non só é o espazo que a xente nova socializa e aprende, senón que é tamén o espazo onde os neofalantes poden aprender a lingua, non? A xente que chega fora. Todo este contingente continuo, pois é o espazo, non? E tamén por iso é o branco predilecto dos seguidores da contraplanificación lingüística, non? Cando cada cambio de goberno é pola escola, non? Entón, non é casual que a Federación de Asociacións Civís que traballan pola normalización no País Valenciano se chame precisamente Escola Valenciana. Que non só traballa no ámbito educativo, traballa no ámbito da sociedade civil, pero a asociación chamase Escola Valenciana. Isto penso que é bastante sintomático, non? Ou, por exemplo, que a máis grande movilización popular da historia das Illas Baleares fose a Marea Verde en defensa do ensino en catalán contra o goberno lingüicida de José Ramón Bauzá, aí no 2013. O ensino do catalán nestes dous territorios tamén ten distinta sorte, mentres que en Cataluña, como sabedes, existe a inmersión lingüística que ten defectos, que non funciona, e que hai illas onde realmente non se pon en práctica. Nas illas existe o chamado Decret de Mínims, que establece un mínimo do 50% da escolarización en lingua catalá. E no País Valenciano se dá unha certa segregación cos diferentes líneas. Cada centro escolle un pouco a línea. Entón, as comarcas con unha maioría catalán falante, as escolas funcionan maioritariamente en catalán, pero iso significa que tamén nas zonas que máis necesitan do catalán, as cidades de Alacant, Valencia, o catalán sexa simplemente unha asignatura, dependendo tamén en último termo da vontade do docente. Recentemente enseñouse un decreto de trilingüisme co goberno botánico de Valencia, pero claro, é un modelo de trilingüismo que foi moi deostado por algúns partidos políticos que en outras autonomías o reivindican, non? É como algo moi todo. Bueno, tampouco quero profundizar nos modelos da escola. Sí que direi un par de cousas das iniciativas que no eido da escola facemos para o catalán, e logo botaremos unha ollada ás iniciativas que se fan cara á mocidade, pero fora da escola, que penso que tamén. Entón, por un lado, o ensino do catalán aos escolares de recente incorporación ao sistema educativo se fa mediante as aulas de acollida lingüística nos centros educativos, parelles lingüísticas, campamentos lingüísticos tamén, sobre todo durante o verán, nos que se tenta mesturar xente nova que acaba de chegar
ou con xente do país para que se relacionen entre eles, non? Cursos intensivos durante o verán, xente que, claro, chega a xente durante todo o medio curso, non? Moitas veces. E por outro lado, certames e concursos, como en Valencia o Premio Sambori, que é de participación masiva, un premio literario Sambori, o certame musical Com sona l'ESO, que non é só do País Valenciano, é de todos os países cataláns, pero a través da música, o que pasa é que se faise en catalán. Penso que é unha cosa moi interesante traballar precisamente así, ca esta transversalidade que decía tamén Rute, que coller unha iniciativa que non sexa especificamente do galego ou do catalán, senón facer algo que lles interesa a mocidade, que sabe deles, que é participativo, que non están pasivos, e falo en catalán, é a maneira de enganchalos, non? Hai unha liga de debate en colaboración ca xarxa ca rede Joan Lluís Vives, que aglutina todas as universidades públicas dos países cataláns, a participación na Mostra Internacional de Cinema Educativo de Valencia, etc. E logo é de destacar moi especialmente as trobades. As trobadas son os encontros das escolas valencianas que se celebran cada primavera dende 1979 en cada comarca catalán falante. Son unha especie de gran festa das escolas, non? E son realmente de participación masivas e que convértese niso, en un xeito de presumir do músculo asociativo en cada comarca. E, bueno, xunto coa escola, o outro gran eixe no que se traballou foi o ámbito festivo. Así, en Mallorca, tivo un grandísimo éxito o Correllengua, que inspirado na corrica de Euskal Herria, celebrouse por primeira vez en 1993 e repetiuse durante varios anos, e que animou asociacións do País Valenciano e de Cataluña tamén a facelo, ao resto dos países cataláns. E, paralelamente, en Mallorca, os anos que non facían Correllengua, facían a Campallengua. É dicir, un ano facían o Correllengua, con todas as actividades relacionadas, e outro ano o a Campallengua. A Campallengua era digo era porque a última edición foi de 2012 ou 13, e xa agora mesmo está como un pouco parada, a cousa. O Campallengua eran unhas acampadas multitudinarias que incluían un festival de música, talleres, debates, presentacións, etc. en Mallorca. E que aglutinaban moitísima xente nova, sobre todo das vilas, é verdade, non viña tanta xente da cidade. Eu penso que a principal crítica que se podería facer é esta, que como sería un espazo de non sei como dixo Bernadette, sí, esto de Joshua Fishman, dos espazos para respirar, non? Pero que non ten esta cousa de gañarnos os falantes. No País Valenciano, un paralelo sería la gira, que son un circuito de concertos que tamén deron moita vitalidade. Durante moitos anos a música foi un destes espazos de respiro. Entón, a música en Valencia agora mesmo ten moi boa saúde, hai moita cantidade, moita cualidade, variedade, circuitos, tamén hai circuitos de cinema, etc. Pero claro, todo isto, bueno, penso que o gran problema tamén da escola é que fan moito fincapé no coñecemento, pero claro, no uso é o gran problema. Queremos falar tamén dun documento moi interesante que saiu hai pouco, é un documento de novembro de 2018, que é un documento do Consello Social de la Lengua Catalana das Illas Baleares, un estudio sobre estrategias de promoción do uso social da lingua entre a población nova en ámbitos non formais, con especial atención ás redes sociais. Eu recomendo vos o documento, eu trouxeno por se alguén quere botar un ollo, e se non podedes descargalo de internet. E dai unhas datas moi interesantes. A primeira é que prácticamente o 98% da poboación das Illas Baleares entre 15 e 29 anos xa sabe falar catalán.
Sabe falalo, sabe escribilo, sabe lelo e sabe enténdeo, claro. Pero claro, o problema é cando isto pues, pasa ao uso. Porque neste grupo de idade que é o que mellor preparado está, porque mellor coñece a lingua respecto a outros grupos de idade, pues é o que menos a emprega tamén. En realidade, é o grupo que inicia con menos frecuencia as conversas en catalán, ao redor de un de cada dous, a mitade, non? E dicir, isto que se din moitas veces, non? Que gañamos a escola e perdemos o patio, non? Entón, ten outra cosa boa que non ten tantos prexuizos, o mellor, como os que herdamos, os que pues, venimos un pouco das xeracións dos 80, dos 90, non? 7 de cada 10 persoas cambia o catalán cando inicia unha conversa en castelán, pero o interlocutor responde en catalán. É dicir, a mellor non inician as conversacións. Canto? Sí, fantástico. Entón, non comeza as conversas, pero sí que poden mudar a lingua e continuar en catalán, se se les pide, non? Bueno, sen deixar de protexer o ensino e insistir no ámbito festivo, penso que nos toca invadir ámbitos nos que a mocidade se move tan ben, sobre todo as redes sociais. A nosa xeración aprendeu a moverse en internet con máis ou menos solvencia, pero para activar a xente nova hai que entrar no seu medio natural. Hai outra dada, bueno, hai moitas dadas no estudo moitas estadísticas. Hai unha que penso que é bastante importante. No ano de 2015, o 81% da mocidade, o dobre que en 2009, é dicir, de 2009 a 2015, o dobre da xente nova usa internet para actividades de ocio como xogar ou ver filmes, deixando de banda os videoxogos. Dende o punto de vista do Consello Social da Lingua Catalana, a activación de falantes pasa por construir un novo relato da normalización lingüística. A xeración dos 70, dos 80 do século pasado estivo moi politizada e o uso do catalán ia ligado á recuperación das liberdades e á reivindicación de valores como lingua e cultura propias. Do mesmo xeito, a xeración dos 90, asociada á entrada en vigor das leis autonómicas de normalización lingüística, xa percibiu a lingua como un motor necesario para a ascensión social, xa está como un pouco máis ben visto, non? Así, o catalán ten que se converter nun símbolo de cambio positivo de progreso, desvencellado de connotacións ideolóxicas, din. É unha das mellores maneiras de que o catalán conte co máximo consenso posible e que sexa de verdade un instrumento de cohesión social como ata agora. Andados xa máis de 30 anos das leyes de normalización lingüística, é posible que boa parte da mocidade actual perciba a lingua como moi institucionalizada, é dicir, asociada a ámbitos formais. Iso ten aspectos positivos, xa o dixemos, pero tamén se viu que en certos colectivos podese percibir como unha lingua do poder imposta, e iso crea un certo distanciamento, especialmente nunha idade decisiva na construcción do propio eu, no que o concepto que poden ter os outros, o grupo, ten moito peso, non? Entón, neste sentido, cobran unha especial relevancia nos momentos de cambio ou mudanza lingüística que, bueno, xa apareceu ao longo da mañá. Refírome, sobre todo, a situacións de paso da escola ao centro de secundaria, ou do centro de secundaria á facultade, ou a incorporación ao mundo laboral, ou, por exemplo, no momento de elección da lingua de comunicación cos fillos. Son situacións decisivas, xa que os falantes se topan con descoñecidos nun ambiente novo, un pouco desprotegidos, queren ser aceptados, e nestes contextos teñen que iniciar a comunicación nun momento capital, non? Porque a súa elección vai determinar en que lingua se desenvolverán as conversas no futuro. Entón, nestes contextos, atribuir o abandono da lingua, o argumento un pouco abstracto da falta de consciencia lingüística, é un pouco simplificar a realidade, non? Xa que interveñen unha multitude de factores. Entón, o Consello Social marca 3 obxectivos nos que traballar no eido da activación de falantes novos. Romper os prexuizos lingüísticos, percibir a diversidade
como un enriquecemento e impulsar os dereitos lingüísticos dos falantes da lingua do país. E isto, eles poñen a importancia en tres aspectos fundamentais: as redes sociais, o deporte e o tempo de ocio en xeral, o consumo cultural, que sobre todo é teatro, é literatura, é música, é cinema, pero tamén é moi especialmente os videoxogos, non? Entón, por exemplo, no tema dos videoxogos, as tres administracións catalanolingües deberían participar un pouco máis e coordinarse de cara a impulsar a traducción de videoxogos ao catalán, non? Porque estamos falando dun mercado importante e todo isto, non? Aquí tedes a opción de poñer os videoxogos no galego internacional, pero cousa que non sempre... que en catalán hai como que darle un empurrón, non? Entón, é certo que o consumo que fai a mocidade de produtos culturais en catalán é baixo, en xeral, e en algúns casos é porque a oferta é escasa, pero tamén en casos nos que a oferta en catalán é abundante, libros, música, teatro, o incremento do consumo cultural en catalán entre a xente nova pasa por aumentar a disponibilidade, como é obvio, non? A disponibilidade dos produtos culturais. As medidas que se propoñen pasan por iniciativas tan variadas como sensibilizar os monitores e responsables de preparar actividades para a mocidade, porque moitas veces é a cadea de transmisión o que falla, non? Incentivar a creación e traducción de videoxogos e difundir os que xa existen, fomentar a aparición de youtubers e de booktubers que usen o catalán, difundir e promover os perfis de creadores de tendencias, bueno, premios de literatura digital, incentivar o uso do ambiente. É dicir, que en calquera caso transversalidade, non? Ofrecer a mocidade iniciativas e actividades que non sexan a través do catalán ou do galego, senón algo que lles interese e que eles participen activamente, non como ver unha película en catalán ou un concerto que están máis pasivos, senón creando contidos, que é o que fan xa moitos deles como youtubers ou facendo book trailers, hai concursos mesmo de book trailers, hai iniciativas no ámbito municipal moi interesantes tamén. E, bueno, implica tamén a coordinación entre diferentes áreas. Hai que traballar en rede. Nun concello, por exemplo, que nunha iniciativa que estexa as áreas, as unidades administrativas encarregadas dos deportes, de política lingüística, da mocidade, etc. Bueno, máis nada, pensaba poñer un vídeo, non sei se dá para deixámolo. Enviámoslo despois. Vale, de acordo. E máis nada, moitas gracias. Bueno, perdonade tamén por eses materiais que quedan. Estábamos comentando antes igual a posibilidade de compartir as presentacións, de enviar eses vídeos coas persoas que estades. Bueno, ímonos quedar sin mesa redonda e sin poder facerlle as preguntas porque as traballadoras do centro van pechar en 10 minutiños, entón vou ter que sair rápido. Sí que igual deste formato máis ambicioso de mesa redonda con posibilidade de debate, pois queda máis como un telex, non? Como estes 10x10 que vas vendo moitas iniciativas e para nós tamén queda o convite de sabedes quen son, puxasteslle cara, buscadles nas redes, preguntadeslle, chamadles a máis cousas que vedes que son xente maravillosas de toda a mañá e como este convite de, bueno, pois coñeceros hoxe para seguir tirando destes fíos. Máis nada, moitas grazas tamén por esta mañá. Eu creo que, sí, de todas as xornadas foi unha das que máis me costou non estar como asistente e escoitarvos porque foi verdadeiramente moi interesante. E vémonos na seguinte, cuarta xornada na Coruña sobre lingua e xéneros, na que tamén estaremos afondando sobre algúns dos temas que saíron hoxe. Así que, nada máis, vémonos en abril e moitas grazas.